titularidade do Sumidoiro, e expuso en terceiro lugar acordos. Onte o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego en Taboada acusaba o Concello de non dar publicidade para as prazas do obradoiro de emprego no que participará Taboada. Hoxe falamos co rexedor, o cal dixo que a selección de persoal é cousa da Xunta de Galicia. Pareceme bastante demencial, por un lado, de que esta persona, por exemplo, no que se refiere principalmente ao das plazas da Escola Obradoiro, que se taparan, que non se fai publicidade. Non sei se sabe que o Concello non fai a selección das plazas da Escola Obradoiro, senón que a través da Consellería de Traballo se lle pide un listado ás oficinas de empleo correspondentes da xente que se encontra no paro na categoría profesional para que podan optar a esas plazas. Eles son os que fan a selección. Entonces, o Concello non intervén para nada. E máis, nas oficinas de empleo, neste caso, que é unha escola obradoiro que compartimos 4 concellos, que é Palas, Taboada, Monterroso, Palas, Antas, Portomarín e Taboada. Neste caso, 3 concellos pertenecemos á oficina de empleo de Chantada e Portomarín, que pertenece á oficina de empleo de Lugo. Nos seus tablos de anuncios, ofértase as plazas que hai, e incluso a parte da xente, monitores, a parte da xente que sale das listas do paro, apúntase xente para esas plazas, non? No que respecta, nós non timos nada que ver no proceso, simplemente é unha comisión. Esas plazas son solicitadas por listado á oficina de empleo. Quero dicir que o Concello non intervén no tema. Ven xente da Consellería de Traballo, que é a que fai a selección, con os exámenes correspondientes, e aquí neste caso, en Taboada, que nos corresponden pola Escola Obradoiro 8 plazas, elixiron 4 de albañilería e 4 de jardinería, no cal, por exemplo, no de jardinería presentáronse 20 e pico personas, 25, 26, que foron as que nos mandaron da oficina de empleo, nos cales houve moitas personas que xa renunciaron a facer o examen e as pruebas, e no caso de jardinería, de 17 ou 18 que mandou a oficina de empleo, só quedaron 7 para facer o examen. Quero dicir que voluntariamente eles se votaron xa fora, non querían participar na selección da Escola Obradoiro. Entón, elegíronse 4 con reservas correspondientes, se hai algunha baixa e nada máis. Quero dicir que o Concello en isto non ten nada que intervir. E desde fai tempo, o Concello, todas as pruebas que xente que contrata, como se contratou agora fai pouco para o plan de cooperación e todo eso, o único proceso que se sigue é o de pedir un listado de xente que nos envía á oficina de empleo, nada máis.